Contan as lendas que na noite de San Xoán a maxia percorre o mundo. As meigas xúntanse para tramar esconxuros que lle facer os homes. As mouras baixan os ríos. E os homos aproveitan esta maxia para sanar e gardarse das meigas con fogatas grandes, danzas, comilonas e cantigas. Esta tradición que chegou aos nosos días como a noite de San Xoán comezou hai miles de anos como unha celebración do solsticio de verán, aínda que, igual que moitas outras festividades pagás, a Igrexa cristianizouna facendo desta celebración dun santo, polo que celebramos esta festividade cada ano 23 de xuño. Neste vídeo contovos algúns dos ritos máxicos que chegaron aos nosos días, para que, igual que fixeron os nosos ancestros, non deixemos isto no esquecemento. A primeira tradición e máis coñecida son as cacharelas, que era queimábase o moble vello que tiña xente, normalmente nas praias ou no medio das vilas ou cidades, e o que se facía era que a xente xuntábase, festexaba esta noite con sardiñas, viño, e despois tiñan que saltar a fogata un número impar de veces porque había a crenza popular de que os números impares traían a boa sorte. E normalmente non se saltaba máis de 9 veces, pero bueno, libre elección. E despois, cando o lume estaba xa medio apagado, o que se facía era pasar os meniños por enriba, os meniños novos, e despois tamén facíase pasar o gando, porque considerábase que o lume nesa noite era sanador, quitaba enfermidades ou simplemente pois quitaba o mal de ollo. Vale, estas duas seguintes tradicións, a verdade é que non as ven en ningún lado, o sea, son tradicións que facemos na miña casa dende sempre, pero que lendo e buscando outras tradicións que había non as atopei. En 3 cachiños de papel o que se facía era escribir os nomes dos teus namorados e o que facías era dobralas, metelas nun vaso con auga e deixalas na noite fora para que o orballo desa noite pois abrise a folla da persoa ca que ias casar. E despois outra variedade era que tiñas que facer o mesmo, os 5 papéis, pero metelos debaixo da almofada, dormir enriba e a mañá seguinte coller un. E non era azar, senón que San Xoán deixara ali xusto ese papel porque era o teu casamenteiro. Nesta noite tamén se facía unha pócima para topar o amor e o que se facía era ferver auga, meter 3 partes de planta de... bueno, espera que vou mirar 3 partes da planta de verbena, 3 de miel en rama, 3 de lavanda, 1 de xenxibre e 2 pétalos de rosa. E o que se facía era meter un flis-flis e rociábase pola habitación e esa noite ías soñar ca persoa ca que casarías. Super bonito! Outra cousa que se facía esa noite é que collías un vaso baleiro e metías un ovo aberto, abrías o ovo e deixabas o ovo dentro do vaso. Deixábalo fora e a mañá seguinte ese ovo ia ter unha forma que predecía o teu futuro. Eso só pasa nesa noite e no resto dos días pois deixas o vaso e cando volves está igual o ovo. Nunhas datas determinadas do ano a auga tiña propiedades curativas e sanadoras e unha delas era a noite de San Xoán. Nesta noite a xente que tiña doenzas o que facía era ir na medianoite á praia, meterse na auga e deixar que lle batesen as 9 primeiras ondas de medianoite. Outra cousa que tamén se facía, pero que hai como moitas versións, en cada sitio faise dunha maneira ou cada persoa fai dunha maneira, é que na praia da Lanzada tamén había un rito de fertilidade, que era que había que saltar as 9 primeiras ondas de espaldas, e así a xente que non podía quedar embarazada pois podía a partir entón. Vale, aparte de comer sardiñas que se facían nas cacharelas, viño, empanada e todo isto, outra cousa que se facía era facer unha queimada para espantar tamén as meigas, facíase o esconxuro e, bueno, pois para espantalas. Na noite de San Xoán había un ritual para que as parellas durasen máis e o que se facía era, os namorados ían a un carballo, facían unha cruz e dicían unha promesa. Os carballos, antigamente tiñan poderes considerábanse sagrados e, esa promesa facíase irrompible. Outra cousa que se facía era que se querías que se cumplise un desexo, tiñas que escribirlo nun papel e deixalo debaixo da almofada cunha ramita de hedra e deixar pola noite unha vela encendida mentres dormías.
Ao despertar o que tiñas que facer era queimar esa folla que tiña o desexo no que quedaba da vela e enterrar a cera da vela ca hedra. Contase que existe unha cova, a cova de Paralaia, que está chea de tesouros e que se atopa na zona de Moaña. Esta cova ten pasadizos que chegan a todo o Océano Atlántico e, bueno, é unha pedazo cova, vale? Esta cova está guardada, estes tesouros están guardados por mouras que na noite de San Xoán baixan ao río a peitearse. Entón, esa noite, se te querías facer rico, o que tiñas que facer era ir a esa cova e roubar eses tesouros que había ali, porque as mouras non estaban. Pero, como hai diferentes versións, outras versións era que tiñas que chegar á cova, a topala, tiñas que facer era, cando a moura chegase e che dixese pipar do saco, dábache o tesouro inteiro e quedaba rico, e xa estaba. Outra tradición que se facía para conseguir cousas por medio da maxia era poñer debaixo da almofada unha planta de verbena e o que se facía era, o que facía esa planta era atraer o diñeiro. Outras tradicións máis destacadas da noite de San Xoán era facer o cacho, que era, a tarde da noite de San Xoán había que ir coller a 7 fontes auga e despois había que coller as 7 ervas de San Xoán. Recollido todo esa tarde. Entón, metías todo nun capacho, a auga e as flores, e deixábala fora para que o orballo da noite de San Xoán lle dese esas propiedades sanadoras e curativas que tiñan as plantas. A igrexa despois tamén dixo que non era o orballo o que lle daba esas propiedades curativas, senón que era o propio San Xoán o que lle daba esas propiedades. O día seguinte, ao despertar, había que ir lavar a cara e o corpo con esa auga, que agora sí que era máxica, e non te podías mirar ao espello. Esa auga o que te facía era sanar o corpo, quitarche as doenzas, e o que tamén te facía era ser máis bello. Despois do ritual de limpeza facial e corporal, o que se facía era deixar secar as ervas, que o ano seguinte queimalas nunha fogata e que así o lume terminase con todos os males que a auga limpou. Cas mesmas ervas que se usaban para facer o cacho, o que se facía era atalas cunha corda e deixalas nos pomos das portas por fora para espantar as meigas e o mal de ollo. Esta noite tamén era unha noite de falcatruadas, como di a miña avoa. Era unha noite na que os rapaces facían travesuras. Unha moi común era que os felpudos, cambiaban os felpudos das casas dos veciños. O meu avó conta que el, cando era novo, vivía en Ourense, e el e os seus amigos puñanse nas rúas da cidade, puñanse cun altar, cunha especie de altar, puñan fotos do santo e velas e tal, e pedían diñeiro para alumear o San Xoán, dicíase así, para alumear o San Xoán. E nada, despois dese día usaban ese diñeiro para ir ao cine. Outra das tradicións que había era que esa tarde o que se facía era deixar as sábanas, toda a roupa da cama, deixábase fora, colgábase, e como que así, con esa maxia do serán, o que facía era que quitaba a polilla durante todo o ano. Outra que se facía era que os limoeiros que non daban había que varealos, e ademais, a mañá seguinte, ás 6 da mañá, había que sembrar as xudías. Ata aquí o vídeo. A verdade é que non estou moi afeita a falar unha cámara, pero espero que ainda así vos servise de algo. As edicións saqueinas a maioría da miña avoa, porque, a verdade é que teño sorte de que sempre me fixo celebrar San Xoán desta maneira, e outras, indagando así un pouquiño sobre o tema, foron as que vos puxen, as máis interesantes, as que eu considerei máis interesantes. E, como toda tradición, cada un a celebra da súa maneira, hai variacións, eso. Entón, se vos facedes outra cousa en San Xoán, encantaríame sabelo. E, gracias por ver o vídeo.